Konnichiwa minasan. Kon ni mo, ni kai, nihon ni ikimashita. Hola, rapaces. Tive a sorte de ir a Xapón 2 veces. Moto mo tsukina koto wa kono kuni no sugoi bishoku desu. O que máis me gusta é a increíble gastronomía deste país. Matcha no kuni toshite shirarete iru uji de wa subarashii keiken arimashita. En Uji, coñecida como a terra do matcha, tiven unha experiencia increíble. Soko de wa soko juitsu no matcha no men no ramen o tabete mimashita. Alí probei un ramen único con fideos de matcha. Omotte mo minakata aji no kumewase. Unha mestura de sabores que nunca imaginei. Mata Kyoto ni wa atarashii aji o tamesu no ni yoi yatai ga arimasu yo. Ademais, en Kyoto hai postos na rúa para probar novos sabores. Tatoeba furi maketo ni itara yasui kimono ga kaeta shi yatai mo arimashita. Por exemplo, fun a unha feira onde podes mercar kimonos baratos e había postos de comida. Soko de yakitori o kata kedo sore ga shoyu aji de bikkuri shita. Alí merquei yakitori, pero sorprendeume o seu sabor, a salsa de soja. Sore kara hoka no basho wa Hiroshima no Miyajima desu. Despois, outro lugar que visitei foi Miyajima, en Hiroshima. Soko no kyoto ryori de aru okonomiyaki wa tortilla to pizza to spaghetti no yugou no yunamono desu. O okonomiyaki, prato típico de alí, é como unha fusión entre tortilla, pizza e espaguetes. Hen desu ga oishikata desu yo. É estrano, mas estaba delicioso. Tabete miru made wakarimasen. Non o sabes ata que o probas. Kankou ni ita ato de yoru senbu no restaurant ga shimatte iru toki moshi anaka suite itara konbini ni ikemasu. Despois de facer turismo, se pola noite todos os restaurantes están pechados e tes fame, podes ir a un konbini. Konbini wa 24 jikan hiraite ite sumetai gohan mo atatakai gohan mo arimasu. Os konbini están abertos ás 24 horas e teñen tanto comida fría como a quente. Watashi wa toku ni Supen no kroketa ni nite iru poteto no koroke ga suki deshita. A min, en particular, similares ás croquetas españolas. Gustáronme as croquetas de patata. Nihon no ryori no aji wa Europa no ryori no tohako to narimasu. O sabor da comida xaponesa é diferente á da comida europea. Nihon ni itara osoresu ni iroiro na mono o tabete mite kudasai. Se vas a Xapón, non teñas medo e atrévete a probar varias cousas.